que vir de cores e eu optei por este coral que me resalta o pouco moreno que me queda, e os pendentes sí que me fan moita ilusión porque son os pendentes da miña graduación de xornalismo que non volvín a poñer dende esas, entón gustame moito. E por favor, este zapato joya, que isto é unha maravilla. O meu outfit é total Zara, todo. Dende os charoles, hasta o pantalón, creo que hasta os calzoncillos. A mí, ai Dios, eso non o quería saber. Eu veño vestida por o departamento de estilismo aquí de CTV, que se chama Noé. Ele decidiu que este era o vestido axeitado para traer hoxe aquí. Señor, este vestido parece que dá calor, pero non, terciopelo, este azul que me encanta. Mira da espalda, Voume lucir para un día que me deixan. E nada, bueno, tamén teño aquí o bolsiño, que non caben moitas cousas, pero está facendo avío. A ver, rapaces e rapazas, o meu outfit check é estilo cóctel, o traxe é verde auga de Bicoca Moda, home, e teño un pañueliño por aquí, cor fucsia, e os tenis 30 euriños de rebaixas que hai que aforrar.